Actualidade Semanal en 140 segundos. Economía O Centro de Predición Económica situou esta semana no 3,2% o crecemento do Producto Interior Bruto Galego para 2018. De cumprirse esta boa previsión, Este será o cuarto ano consecutivo que a nosa comunidade a cada medrar por enriba do 3%. Actualidade As axudas da xunta para os afectados pola explosión de Tui xa están disponibles. Pedro Puy combinou tanto a Administración local como a estatal a prestar axuda económica aos afectados coa mesma celeridade que a xunta. Me resulta hasta certo punto chamativo que no ámbito da Administración local o único que se propoña é unha resignación dos cretos eh, atribuídos a ese Concello eh, cando ese Concello non está na situación previa á explosión e, polo tanto, ten necesidade eh, dunha aportación maior para resolver o novo problema infraestructuras. Despois das de xestións efectuadas polo goberno galego en Bruxelas ao longo do último ano, a Comisión Europea ten levado ao Parlamento Europeo a proposta de que o Corredor Atlántico de Mercadorías chegue a Galicia e Asturias. A prolongación do Corredor Atlántico Europeo cara ao noroeste é un elemento clave para o futuro da nosa competitividade territorial e do noso tecido empresarial. Emprego. Galicia contará cun novo programa de axudas destinado a incentivar a contratación indefinida de preto de 200 mulleres desempregadas. Vamos a concretar dous bonos compatibles entre sí. Un bono de 7.000 euros para incentivar a contratación e un bono de 1.000 euros adicionais para incentivar a formación da muller contratada. Actualidade. Tellado valorou a composición do goberno de Pedro Sánchez e dixo que, aínda que os resultados do mesmo son unha incógnita, o que xa non o é, é que Galicia non pintará nada nese gabinete. Nos cremos que así lle pagou Pedro Sánchez a Pilar Cancela, así lle pagou Pedro Sánchez a Gonzalo Caballero e a súa lesión de seguidores a súa fidelidade, buscando ministros ou nas filas de Mediaset ou nas filas eh, de outros lados, pero en calquera caso non nas filas do PSDG-PSOE.